E xa estamos na capital francesa, cumio do desenvolvemento da música clásica, con impresionantes descubrimentos nos agardan. Imos alá. Yo creo que sí. Nous sommes à Paris, la cité de l'amour. Bienvenue. Empezamos nuestra visita por París a orillas del río Sena y de fondo la Torre Eiffel. ¡Vamos! París é coñecida como a cidade do amor por excelencia. Deixando impronta nesta cidade, como os nosos intermúsicos, pasaron compositores como Debussy, Fauré, Saint-Saëns, Rossini, Berlioz e Chopin. A mis espaldas tenemos la Catedral de Nuestra Señora, en francés Notre Dame. Está situada en la isla de la Cité, rodeada por el río Sena. A polifonía vocal naceu da man da Escola de Notre Dame, escola de música relixiosa dos séculos XII e XIII. Os seus primeiros representantes foron Leonin e Perotin, cuxos primeiros distintivos sonoros foron o organum e o conductus. Estamos en uno de los templos cristianos más importantes del estilo gótico. Una de las cosas más características de esta capilla son las paredes, sustituidas por ventanas con vidrieras de cristales policromados que filtran la luz. En 1722 redactouse o Tratado de Harmonía reducido aos seus principios naturais. Como documento chave no desenvolvemento da música clásica occidental, foi escrito polo teórico da música Jean-Philippe Rameau. No sé si oís pitidos. Es porque están cerrando el parque, así que vamos a aprovechar lo que nos queda. Allí vemos el Palacio de Luxemburgo, que actualmente es el Senado francés. Na corte francesa tivo un papel fundamental o pianista e compositor Frédéric Chopin, quen, de maneira autodidacta, comezou a compoñer obras desde moi temperá idade. A súa obra caracterizouse polo intimismo e a delicadeza, sendo o piano o seu instrumento por excelencia. La Torre Eiffel fue construida por el ingeniero francés Eiffel para la Exposición Universal de París de 1889. Tiene 300 metros de altura y es el monumento más visitado del mundo. Vamos a seguir viéndola de noche. Seguimos visitando la Torre Eiffel, esta vez de día. Na música, as pezas clásicas máis coñecidas e escoitadas son o Himno da Alegría de Beethoven, o Lago dos Cisnes de Chaikovsky, a Marcha Turca de Mozart e o Canon de Pachelbel. El Arco de Triunfo es uno de los monumentos más importantes de París y es uno de los arcos de triunfo más célebres del mundo. Lo mandó construir Napoleón tras una de sus victorias. Y ahora vamos a dar un paseo por los Campos Elíseos. Xa nesa época tiñan un papel fundamental as chansons, músicas populares de tipo cordal propias de Francia, caracterizadas polo seu enorme brillo e forza rítmica, extrovertida. O movemento musical francés por excelencia é o impresionismo. Relacionado co movemento pictórico, compositores coma Debussy ou Ravel buscan na música dar pequenas impresións ou sensacións, xogando coa variedade tímbrica dos instrumentos e os tempos e ritmos non liñais. Estamos en la Plaza du Tertre, en la colina del barrio de Montmartre. Este barrio se caracteriza por esta plaza, que es muy famosa porque muchos artistas y retratistas exponen y pintan aquí sus obras al aire libre. Además, en el siglo XIX vivieron aquí muchos artistas famosos y pintores como Picasso. París é unha das cidades máis retratadas no cinema. Filmes como Amélie, O Corcovado de Notre Dame ou Moulin Rouge inmortalizaron os costumes e estética franceses, deixándonos características bandas sonoras. Estamos en el Moulin Rouge, el cabaret más famoso del mundo. Es de finales del siglo XIX y desde entonces hay espectáculos diarios. Pintores famosos como Toulouse-Lautrec vinieron aquí a pintar a las bailarinas casi desnudas. Es el museo más visitado del mundo. Miles de turistas se acercan para ver la Gioconda de Da Vinci. Non moi lonxe, sitúase a Ópera de París. O principal representante deste xénero en Francia foi, sen dúbida, Georges Bizet, con composicións célebres como L'Arlésienne ou Carmen. Eu tiven a sorte de estar dentro e a verdad que me parece unha das paradas obligadas para calquera. Por varias cousas, unha, para mí o que máis me impresionou foi o teito de Chagall, que é unha obra maestra con moitos elementos musicais polo medio, e dúas, por respirar ese ambiente parisino, de alto nivel, de clase, de elegancia, e poder despois nos entreactos salir a esta terraza que vemos aquí e poder tomar aí algo con estas vistas é algo impresionante, o sea que queda recomendado. En este edificio entran unas 55.000 personas al día, no solo para comprar, también para visitar este hall tan bonito y la cúpula. Nestas galerías poderíamos mercar ata unha batuta, o que nos lembra que o primeiro director de orquestra en utilizala foi Jean-Baptiste Lully en 1687. Tratábase naquel momento dun bastón de 1,80 metros de longo co que se golpeaba o chan para marcar o tempo. Vamos para Santiago de Compostela, esperemos que el viaje vaya bien, sin imprevistos y sin altercados, y bueno, pues vémonos en terras galegas. Claro, rapaces, vémonos en terras galegas. Imos xa afinando as campás da catedral. Agardámosvos!